cando me xubile. As obligacións que os cargos o deixan rematar. Ele vai nos a falar, xa falamos no componente sobre a digitalización do sector agrario, outra sobre a digitalización do sector de leites, outro tanto do sector máis ben agrícola, máis ben gandeiro e tamén o sector forestal. Os Luís vai a falar sobre a conferencia que ten por título a digitalización da xestión do sector forestal en Galicia. Ele é actualmente director xeral de Ordenación e Planificación Forestal na Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia e con anterioridade ocupou outros cargos, director xeral, xefe de servicio, pero eu coido que sempre é un marco bonito da Administración Forestal galega. Así que muchas gracias, José Luis. María, cortas a palabra. Bueno, pois, boas noites. Gracias, Antonio, por a presentación. Antes de comenzar a miña exposición, tamén un pouco de antecedentes. Esta Dirección Xeral de Planificación e Ordenación Forestal xurde casi fai 3 anos, agora o fixo fai 3 anos. Despois da vaga de lumes do ano 2017 se crea unha comisión de investigación desas causas e de establecemento dunha serie de directrices para a elaboración do plan forestal. E aí, entre 123 recomendacións, surde o planteamento de separar as direccións xerais tanto de competencias de incendios, de extinción e a dirección xeral con competencias en xestión de montes. Unha vez que se produce esa separación e contan comigo para ocupar este posto, pois xa na estrutura da propia Consellería un dos obxectivos fundamentais desta dirección xeral era mellorar a información e a estadística forestal de Galicia. Eu creo que foi sempre unha das grandes seivas no eido forestal o de non ter unha información actualizada tanto da actividade forestal como das masas forestais nunha comunidade autónoma que, por outra parte, ten unha gran actividade, unha gran dinámica e non se podía estar vivindo, por un lado, dunhos datos do sector que non refletían claramente a súa importancia e, por outro lado, tamén dunhos datos das masas forestais que viñan cada 10 ou 12 anos, o cual non, con un sistema aparte de inventario que non se adapta a nosa realidade, co cual era un dos eixos fundamentais de traballo desta Dirección Xeral. Entón, a partir de aí, diseñamos unha que chamamos unha estrategia de digitalización e descarbonización para abordar toda esta, digamos, obtención da información e de tela sempre dun xeito actual e dun xeito público para todo o mundo. Co cual, o basamos en 3 grandes directrices. Por un lado, o de usar a tecnoloxía para acelerar os procesos relacionados co sector forestal, simplificar administrativamente a tramitación e utilizar todas as ferramentas que hoxe en día aporta a tramitación telemática e informática. Por outro lado, tamén, empoderar os silvicultores e as súas agrupacións como un dos piares fundamentais de cara ao Pacto Verde Europeo e de cara ao marco da bioeconomía, da economía verde que se está a trasladar desde a Unión Europea. Básicamente, é dirixido a 3 grandes obxectivos: tema da bioenerxía, tema de biomateriales para a sustitución de materiais que teñen unha maior pegada de carbono e tamén para potenciar a bioconstrucción. Entón,
todo isto, sabedes que fai 2 semanas se publicou no DOGA a aprobación da revisión do Plan Forestal de Galicia, que levou casi 4 anos tramitalo, cual é o primeiro programa coordinado, está así registrado no registro, digamos, antigo de planes sectoriais, e ao mesmo tempo, como planificación estratégica, tuvo tamén unha evaluación ambiental estratégica, o cual tuvo uns procesos de tramitación complexos que por eso levou ese tempo, pero está aquí. E dentro do plan forestal, un dos principios reitores do plan forestal é precisamente o remarcar a disponibilidade dunha información estadísticas forestais e poñelas a servicio de todo o mundo co fin de que, tanto desde a actividade pública como da actividade privada, se teña unha información que permita ir adoptando medidas e ir adoptando as decisións máis axeitadas en calquer momento. E dentro, ten seis obxectivos estratégicos, e dentro do sexto obxectivo, a nivel de estadística, fixa 2 líneas de traballo claras que despois as veremos. Por un lado, o Inventario Forestal Continuo de Galicia, que se está a desenvolver co apoio da Universidade de Vigo e co apoio da Universidade de Santiago, aquí en concreto da Escola de Montes de Lugo, e a empresa pública SEAGA, que me imagino non, no ano que ven empezará a producir os primeiros datos en torno ás masas forestais de Galicia. E o outro eixe importante era a creación dun programa digital galego de información estadística forestal, que é un pouco o que hoxe vos veño a presentar. Esta estrategia de digitalización, este programa, o que busca tamén é que toda esta tramitación telemática a todos os niveles disminuya notablemente desplazamentos, disminuya notablemente pérdidas de tempo e a parte incremente a disponibilidade de información en tempo real. Iso ten que redundar nunha xestión forestal activa máis completa que hai, e todo o que se xestiona, polo menos eu así o entendo, no meu equipo entendemos, e vai a prol da defensa do monte. E facilita tamén a mobilidade de terras e loita contra o abandono, que sabemos todos que é un dos grandes problemas que temos no medio rural. Isto tamén se encadena dentro do que, transversalmente, do que se está desenvolvendo dentro da Consellería de Medio Rural a nivel de estadística e de información, que é o Agro 4.0, co cual o que se favorece tamén é, digamos, a sostenibilidade ou confirma a sostenibilidade da xestión forestal en Galicia. Aquí nos dividimos isto nunha serie de faremos un repaso por encima coas principais datos en canto varios apartados. Por un lado, as cotas en montes de xestión pública, cotas en montes de xestión privada, as reinversións dos montes veciñais en mancomún, o Fortra, que é unha ferramenta que poñemos a disposición das industrias para garantir a trazabilidade dos seus produtos forestais, dentro do Observatorio Forestal Virtual, que está na página web, gráficas, publicacións e servicios web para consultas das informacións e da estadística forestal, os datos en canto a ordenación forestal e certificación forestal, o rexistro de empresas do sector forestal cos datos que remiten anualmente e que permiten ir trazando un perfil desas empresas, as axudas que se desenvolven, un campo que estamos desenvolvendo, que é o de sanidade forestal, que cada vez ten máis importancia, non precisamente por cousas boas, senón porque cada vez temos máis problemas fitosanitarios, tanto a nivel de pragas como enfermedades, e despois tamén temos, como xa dixen, o veremos despois, uns proxectos en desenvolvemento como o Inventario Forestal Continuo, unha detección satelital de cotas, Inventario de Actividade Forestal, o Sistema Registral Forestal de Galicia, que está detallado na Lei de Montes e que
digamos, engloba toda a estadística forestal de Galicia, e outros aspectos que estamos metendo. Tamén falaremos deste fondo documental do Monte Galego, que é algo que estamos a facer e está producindo uns resultados, digamos, óptimos para recuperar moita documentación histórica que temos en Galicia. En canto aos montes de xestión pública, desde fai xa ano e medio, o que se conseguiu foi que se tramitara os aproveitamentos do monte da xestión pública. Son aqueles aproveitamentos que se están facendo nos montes que teñen convenio consorcio coa Administración Forestal, e a hora de vender a madeira se organizaban poxas que tiñan unha tramitación en papel moi complexa. De feito, temos todos idos a facer as poxas con carritos de documentación ou con carros de documentación en papéis, e todo isto foi sustituído por unha tramitación telemática, o cual fai posible xa de entrada obter unha información que temos cargada nesa plataforma onde a xente interesada en acudir a esas poxas ten información gráfica, información estadística e incluso o histórico deses montes dun xeito doado. Poden descargar todos os pregos de prescripcións e os planos incluso asignados polos técnicos que sacan eses lotes á venta. Poden descargar vídeos ou fotos que se suben a esa páxina. Evidentemente teñen a posibilidade de imprimir toda esa información e de descargala informáticamente, de tal xeito que poden ir directamente hasta o centro dese lote de madeira, dirixidos por Google. Son coordenadas que facilita toda esa información, e xa se perde pois aquilo que había que quedar coa xente forestal do monte para ver o lote, de tal. Toda esa información está a dispor, e teñen un visor donde se obteñen todos esos datos. Asimismo, isto é en canto á obtención da información do lote que se oferta á venta, e despois a propia tramitación da aportación da documentación é tamén telemática, e mesmo tamén é telemática, aplica a través dun código de seguridade, dun código encriptado, e mediante sobre electrónico que se activa unha vez que se realiza a poxa. A poxa tamén teño despois, co cual aquí o que se ven a referir todas estas aplicacións teñen un nombre que ten que ter como máximo 6 letras. Entón, este é o corpo, que son costas públicas, e o que evita é toda a presencia, toda a aportación de xestión e de documentación de xeito presencial, co cual se elimina toda esa aportación aos rexistros da documentación que se facía. Mesmo a poxa, no momento de efectuarse, tamén se conecta vía streaming e se realiza, os madeiristas interesados poden estar vendo a súa celebración desde os seus despachos, sin desplazarse hasta o lugar onde se realiza. E a través de servicios web xa reciben a comunicación inmediata dos resultados da apertura de cada lote, das ofertas que se están recibindo e tamén da oferta adxudicataria, o cual se gana en transparencia, se gana en información, se disminuyen os costes económicos, perda do recurso tempo, que é moi valioso, e a verdade é que nin que o fixéramos a propósito nos permitiu durante toda esta época da pandemia seguir celebrando poxas de madeira sin ter que facer os actos presenciais, o cual foi moi importante, porque a nivel de se houbera habido que tirar da actividade presencial, pois casi era imposible normativamente. Ben, eso en canto a
aos aproveitamentos de xestión pública. En canto aos aproveitamentos en montes de xestión privada, sabedes que cortamos máis da mitad da madeira de España, tramitábamos máis de 90.000 expedientes de corta, tanto en declaracións responsables como en autorizacións. Todo eso en papel xeneraba unha cantidad impresionante, porque mesmo nós en Coruña, ou estando en Coruña, eran máis de 30.000 expedientes ao ano, que dividido entre os días laborables, pois case entraban 100 e pico expedientes ao día en papel, o cual era totalmente inmanexable. E aparte que ao final tiñas un montón de información inservible, porque en realidad non se podía traballar con ela. Entón, se creou esta ferramenta onde se tramita electrónicamente todas as autorizacións vía esta aplicación que lle chamamos Core Web, digamos, feita ad hoc para esta tramitación. Aí se dotou dun visor onde aparecen, digamos, todas as afeccións sectoriais. Unha vez que se mete a referencia catastral, xa aparecen todas as afeccións sectoriais que ten esa parcela, co cual facilita notablemente a tramitación. De cara ao uso doméstico, que sempre é un aproveitamento menos profesionalizado, está claro, o que se desenvolveu é unha tramitación telefónica a través do 012, onde con aportar os datos da finca e os datos do propietario, a tramitación se fai de xeito inmediato. O que pasa que, en algúns casos, eses aproveitamentos domésticos para facelos co 012 non poden estar en zonas de afección. Por exemplo, temos aquí o dato que desde que puxemos a disposición se tramitaron 1.826 tramitacións deste tipo. Tanto unha tramitación como a outra, o que colevan é que as declaracións responsables de aproveitamento doméstico é de efecto inmediato conforme se valida a solicitude, co cual tamén facilita o aproveitamento. Na tramitación das solicitudes de montes de xestión privada permite, hoxe en día, a través da referencia catastral, xa marca automáticamente todas esas afeccións sectoriais que ten, porque se cruza coas capas de información. Ao mesmo tempo, facilita, se non se ten, a adhesión a modelos silvícolas, que todos sabemos que é un sistema que nos permite garantir unha certa sostenibilidade na xestión forestal. E despois de unha pregunta, porque é unha actividade privada, se lles interesa, digamos, a súa solicitud é remitida a grupos de certificación forestal para que lle planteen a posibilidade de tramitar a certificación forestal desa madeira. Hoxe en día a madeira non é obligatorio, pero a madeira que está certificada, ou a madeira que provén, mellor dito, de montes onde a súa xestión está certificada, ten máis mercado e garante, aparte aos produtos forestais que salen da transformación desa madeira, unha apertura de máis posibilidade de ser comercializado. De feito, desde que puxemos a adhesión de modelos silvícolas, temos adheridos en esas pequenas parcelas máis de preto xa de 14.000 hectáreas adheridas a modelos silvícolas. A orden de modelos silvícolas foi revisada recentemente, hai 32 modelos, se poden elixir máis, e están vinculados tamén a uns referentes de boas prácticas. Aquí temos un exemplo de Peñeiro do País para madeira técnica, donde na esquerda, de forma breve, se refere un pouco a valoración dos servizos ecosistémicos que garante ese modelo silvícola. O referente de boas prácticas suele ser máis ou menos básico en todos os modelos, e despois ten un manexo tanto desde a densidade de plantación como de tratamentos, rareos, e de que madeira se quere obtener ou se pretende obter.
se vos fixades aí abaixo, en casi todas as diapos hai un enlace. Toda esta información está colgada na página web da Consellería de Medio Rural, toda para descargar públicamente, e despois toda esta información que está vinculada a estas aplicacións tamén se descarga, se te podes vincular na propia tramitación dos expedientes. Este novo sistema o que permite tamén, xa como dicía antes, todo un asistente de guiado onde van aparecendo xa, digamos, prácticamente todo o que ten que ir validando, xa casi non o ten que cargar. E ten tamén unha particularidade que tan pronto entras outra vez a solicitar outra corta, se entras co teu DNI, xa todos os campos obligatorios de complemento reconoce e os cubre automáticamente, salvo os da referencia catastral e os do maderista que os tes que aportar de novo, co cual garante sempre unha continua incorporación e agilidade a hora da tramitación. Isto tamén a nivel xa de unha xestión máis profesionalizada xa de empresas a través de servidor web o que permite para empresas que teñen o seu software particular de control das súas compras de madeira, establecen os pontos de conexión entre o seu digamos programas informáticos e esta aplicación de tal maneira que xa volca automáticamente aos campos que interesan na aplicación. E tamén que, sin ese software, eles apilan toda a información dunha serie de lotes que lle interesa tramitar a declaración, esos campos se volcan automáticamente, xa salen todas as declaracións responsables e autorizacións. E incluso tamén, neste caso, hai unha empresa que está como especializada en tramitación, que solicitan unha alta, en concreto aquí en Lugo, a empresa Cerna, que tramita prácticamente para todas as empresas que están na Asociación de Primeira Transformación, co cual teñen un programa con uns datos xa establecidos e prácticamente o que fan é a relación das parcelas e as características da especie e o vinculado ao número de registro da empresa xa lle tramita automáticamente declaracións responsables e autorizacións. De cara ás autorizacións que non o dixen, é importante tamén que esas afeccións sectoriais que implican a petición do informe á administración sectorial xa se fai de xeito automático. Temos usuarios en Aguas de Galicia, temos usuarios en Patrimonio Histórico, en Conservación da Naturaleza, en todas as administracións que teñen afeccións sobre territorio, de tal maneira que cando se carga a referencia catastral e marcas as afeccións que ten, conforme se valida esa solicitud, xa lle salta a estas administracións a petición do informe. E a tramitación do informe tamén se devolve de xeito telematizado. Isto todo que hai aquí de colores marca un pouco a situación do expediente de autorización. A declaración responsable, conforme se valida, digamos, valida esa realización do aproveitamento de xeito inmediato. Agora casi me vou ter que poner as gafas, creo. Porque de todo isto, que son así, bueno, despois temos os datos, estamos, como permitimos ahora a través desta aplicación, despois o vemos, estamos ahora, reducimos a tramitación casi a 60.000 expedientes, antes estábamos en torno a 90.000, pero hai que pensar que afecta aproximadamente a unha media de 40.000 referencias catastrales ao ano. Isto, cando noutras comunidades autónomas se fala desto, eu creo que nin siquiera entenden a proporción de o que significa, non? Bueno, despois veremos un pouco os datos. O tema do FOTRA, este é un tema que acabamos de poñer en marcha, de feito, creo que se actualizou hoxe máis información na página web. Esta é unha ferramenta que poñemos a disposición das empresas do sector e a desenvolvimos en concreto, bueno, en colaboración con unha serie de empresas delas que lle interesaba para algúns produtos forestais
que chegaran ao mercado mediante con unha información sobre a trazabilidade, sobre de onde procede esa madeira, en que condicións se xestionou a produción desa madeira, se é monte veciñal, que tipo de propietario, que pegada de carbono ten, que recorrido tuvo, porque de cara á bioconstrucción e de cara a algúns materiales, digamos, máis destacados en madeira, pois en algúns mercados empeza a ter valor esa información, digamos, de carácter sentimental. Cando un compra unha mesa de madeira maciza, si leva un código QR e lle din que esa madeira é de Pinos Radiata, do monte veciñal e que é de Navia de Suarna, co certificado PEF e tal, parece que tes como unha proximidade respecto a quen está producindo a madeira. Esta aplicación Forta, que acabamos de destacar, ten un premio a nivel europeo de desenvolvemento desta ferramenta, garante toda esta información. De feito, hoxe, aí vedes o acceso, temos toda desglosada toda a información que acarrea eso, desde o lote, o propietario, tipo de xestión, concello, que distancia hai hasta a fábrica de proceso, que proceso tuvo aí, e sale no produto final. Está claro que a mellor para unhos produtos como tabuleiros ou pasta, eso non ten moito sentido, pero de cara a madeira merciza, ou, por exemplo, aí hai unha fábrica que está interesado en tema de mangos de ferramentas e marcos e cousas desas que sempre a trazabilidade é máis doada e chega sempre a uns sitios que obter información deso, pois o cliente lle gusta, principalmente nos mercados centroeuropeos que sempre están máis exixentes en canto a trazabilidade do produto. De feito, hoxe foi presentado no Consello da Xunta todo isto ao resto das consellerías. Bueno, todas estas aplicacións informáticas, tamén temos toda a tramitación telemática de axudas, todo o que facemos nós no territorio, o volcamos vía referencias catastrais, entón estamos tendo moita información da actividade forestal en Galicia. Nós agora estuvemos recuperando información de 4 ou 5 anos para atrás. Temos información de máis de 900.000 referencias catastrais en Galicia. Esas 900.000 referencias catastrais, estamos no país de 11 millóns e medio de referencias catastrais, pero en algunhas zonas empeza a dar unha información moi importante da actividade forestal, da realidade forestal. Este observatorio forestal, isto aquí están especies que non, si se entra na página web se poden ir tachando, entón, digamos, os diagramas se van adaptando a petición da información, está en tempo real. É dicir, isto o saquei, non sei se fai 15 días, e son as cotas que están, ou que se solicitaron, que se están solicitando este ano. Hoxe, se se entra, seguro que un pouco máis. Aquí, se se pincha na página web, salen os datos, tanto os expedientes de cota, tanto o volumen de cada especie, e tamén se dá por provincias. Toda a información que temos, despois o direi, pero toda a información que estou dando se pode facer tanto a marco autonómico, marco provincial, marco de distritos e marco de concello. Eso permite facer as consultas a ese nivel. Entón, o que nos está permitindo é actualizar a estadística forestal e, pois, durante o ano 2018-2019 sacamos estes anuarios, ahora mismo xa o temos a nivel de colgado no portal web. E permite cousas. Aquí vemos que o que dicía antes, arriba estaba o ámbito de Galicia, que tamén se desenvolve ámbito provincial e ámbito do concello. Este é o ano de consulta, se pode poñer hasta o 2019, 2018, este o 2020, tamén se pode consultar o 2021.
e tamén se pode analizar as variacións entre anos de todos estes parámetros que hai aquí. Entón, temos aquí a estadística tanto de montes públicos, por exemplo, este é a de propiedade forestal, de montes públicos, de montes veciñais en man común, número de montes, superficie, hai os datos das comunidades, das mancomunidades. Este é o ano de consulta, neste caso o ano 2020, e tamén se incorpora o ano anterior, e, digamos, a variación. Agrupacións forestais, montes de varas. Salen as gráficas a nivel deste tipo de propiedade e tamén por provincias, pero despois, se se sacan a nivel de provincias e se poñen distritos, tamén salen a nivel de distritos. De acordo? Temos aquí todos os parámetros que nestes momentos temos nesta estadística. Temos previsto desenvolver 8, están desenvoltos 6. Este primeiro ámbito de estrutura de propiedade con todos estes datos, xa digo, hasta rango de concello, este o de xestión pública, o da ordenación e xestión forestal, o de repoboacións forestais estamos a piques de colgalo, onde vai todo o tema de actividade dos viveiros forestais, as unidades de admisión de material de base, de onde procede a planta, ahora veremos, superficies de novas plantacións, tanto de axudas de montes como de xestión pública, tamén os apercebimentos e os expedientes sancionadores, e o de este de loita biolóxica, que o estamos tamén a rematar, estará tamén colgado en breve. O resto está todo cargado, a nivel disponible para todo o mundo. Tamén en canto a producións forestais, produción maderable, a montes de xestión privada, montes de xestión da comunidade autónoma, os cultos micolóxicos, o pastoreo, a resina que empeza a ter unha importancia, estamos a case cunha declaración anual por encima dos 200.000 kilos de resina, e tamén o rexistro de empresas do sector forestal. E agora vou pasar así brevemente datos que se poden obter esta era a do anterior. Vamos a ver. Aquí está un pouco máis grande, onde se ve, por exemplo, que a nivel de Galicia hai 234 montes públicos, respecto ao ano anterior baixaron en 3, que casi seguro que son declarados montes veciñais. Os montes veciñais aumentaron en 4, as comunidades de montes veciñais, hai 3.349 montes e hai 3.013 comunidades veciñais. Hai comunidades que dispoñen de máis dun monte veciñal. Antes sempre se dicía se eran 2.800 ou tal, bueno, ahora con exactitud ou mellor a información non é totalmente verdad, pero non hai que nos discuta. Entón, esta é a información real a día de hoxe. Os comuneiros, aquí, quero aclarar isto porque este porcentaxe de comunidades veciñais que cumpren coas obrigas, que sale o 10,39%, isto como está informatizado, claro, este ano, como consecuencia da pandemia, as comunidades nin se puderon celebrar as asambleas xerais, nin eleccións de xunta rectora, entón eso legalmente se sacou unha excepcionalidade porque comunidades de 200, de 80, de 50 comunidades non podían celebrar as asambleas. Entón, como non están comunicadas, sale automáticamente que esas comunidades non cumplen, pero agora esperamos que xa ao longo do primeiro semestre do ano que ven todo isto xa se recupere os datos. A nivel de mancomunidades hai 36, os montes abertais que estamos traballando nun decreto para, digamos, regularizar o rexistro dos montes de varas. Temos un rexistro provisional onde hai 42 montes e casi 9.500 hectáreas, moitos deles na provincia de Lugo, que, como sabedes, a zona da montaña é unha propiedade moi propia desa zona, e son montes importantes porque a media de superficie dá casi 250 hectáreas de cada monte de varas. E os números de agrupacións que esperamos que agora, como consecuencia da publicación da Lei de Recuperación de Terra Agraria e da activación de moitas máis figuras de agrupacións forestais de xestión conxunta, non só a SOFOR, que era unha
agrupación un pouco complicada porque se basa nunha sociedade limitada e iso sempre é máis complicado, pero entendemos que van recibir un pulo importante. Por exemplo, aquí están as superficies de montes veciñais, isto era o que dicía, que unha vez que se pincha aí, abre a posibilidade por provincia, por distrito, por concello, neste caso as provincias. Vemos que en Lugo hai, a finales do 2020, 201.551 hectáreas de monte veciñal, que é a segunda provincia despois de Ourense. Mesmo Pontevedra ten bastante importancia, ten 140.000 hectáreas, a pesar do tamaño que ten. En cambio a Coruña ten 48.000 hectáreas de monte veciñal solo. Se o facemos a nivel de concellos, só temos os datos de hectáreas ou de número de montes o que se queira consultar. Isto tamén permite, señalo aquí abaixo, que toda esta información se pode exportar como follas de cálculo, co cual un mismo pode facer o anuario correspondente. Esta información se baixa a formato de folla de cálculo, se baixa a información que se queira dos diferentes anos e podes compoñer a túa gráfica a nivel de concello, de distritos ou da información que queiras, o cual abre unhas posibilidades para o mundo universitario de traballos moi importante, porque cando a información é manexable neste soporte a podes cruzar e vamos ter información gráfica co cual se pode xugar e sacar conclusións en diferentes ámbitos. Isto é todo a información respecto aos aproveitamentos madeiras de xestión privada. No 2020 estábamos en 8.806.000 metros cúbicos, despois salen por especies. En canto a montes de xestión pública, 200.000 metros cúbicos, co cual o ano pasado estábamos en torno, superamos os 9 millóns de metros cúbicos de solicitudes de corta, de tramitación de corta da madeira. Estará un pouco, incluso, pues claro, se vemos por que tipo de aproveitamento de madeira se tramita, pois salen, estas son as autorizacións a nivel provincial, declaracións responsables, tamén o poderíamos facer por concello. Isto tamén dá digamos, unha información respecto a que tipos de propiedades hai, que tipo de especie hai, porque como afecta as afeccións sectoriais ás tramitacións de corta, que unha vez que se empeza a xogar con eles se poden chegar a conclusións interesantes. Por exemplo, en canto a xestión pública, por concellos, os lotes se sacaron as resultas, se sacaron a riesgo ventura, os metros cúbicos de cada concello, etc. Tamén, evidentemente, a nivel de especies, seguimos sempre neses ámbitos, hasta nivel de concello. Aquí temos a nivel de Galicia, temos que a nivel de Pino Pinaster foron 1,5 millón, Pinos radiata outro 1,5 millón, Pino silvestre 112.000, as misturas 77.000, 5.200.000 en eucaliptos, superamos as 200.000 en frondosas, estas mezclas, e iso arroxa na xestión privada 8.806.000 metros cúbicos solicitados. Máis información que tamén entendo que... Este portal web de aquí non está ainda operativo, estamos traballando nel, e a verdade que as probas que estamos facendo nos parecen moi interesantes, porque o que cruzamos é un montón de parámetros desos. E o que facemos é unhas gráficas de evolución. Aquí temos, por exemplo, probando solo con unha serie de expedientes a evolución de cortas ao longo do ano. Para saber canto se concentran máis as solicitudes, pero todo iso tamén pode ser comparable de meses durante anos. Isto tamén nos interesa para ver puntas de traballo ou planteamentos respecto a cando se concentran as cortas e datos de todo índole. Non o temos ainda na página web, pero o colocaremos en breve. Por exemplo, aquí temos información
dos montes de xestión pública e da certificación forestal. Nos, estes 2 últimos anos, lle dimos un pulo importante á certificación. A Lei de Montes marca que o novo contrato de xestión pública, que me imagino que o decreto o aprobaremos no primer trimestre ou como mito no primer semestre do ano que ven, a lei obliga que os montes que están en xestión pública sean todos teñan todos proxecto de ordenación e estén todos baixo alo menos un dos sistemas de certificación forestal, co cual estamos intentando poñernos as pilas. E vemos que en 2 anos pasamos de estar por debaixo das 50.000 hectáreas a superar nestes momentos xa, isto é a nivel de 2020, as 130.000 hectáreas. E temos sobre 130.000 hectáreas agora e temos en PF, temos unhas 30.000 en FSC. Vale. Isto tamén como consecuencia das órdenes de axudas que estamos a tratar, os instrumentos de ordenación e xestión forestal tamén están tendo un incremento notable. Estamos ahora mismo por encima das 300.000 hectáreas, pero ainda que estas gráficas sean, digamos, elocuentes no sentido de que se está producindo un incremento, cando se saca porcentaxes respecto á superficie arbolada, respecto á superficie forestal de Galicia, estamos nuns porcentaxes por debaixo. Bueno, ahora nos estamos achegando á media española, pero moi por debaixo da media europea, co cual temos que seguir traballando nesa línea, porque entendemos que é a forma de apuntalar a xestión forestal, o sector forestal e a economía forestal en Galicia. Estes proxectos de ordenación que estamos tramitando, tamén xa nos olvidamos dos tochos de papel, senón que hai unha planta, unha aplicación informática, se cargan informáticamente, e así temos todos os proxectos de ordenación cargados do mesmo xeito, o cual nos permite, por exemplo, nun momento dado, estamos, porque foi feito dunha maneira e agora o estamos modificando, pero nos podemos sacar no mes de novembro, por exemplo, todas as superficies que están previstas ser cortadas o ano seguinte. En que especies, en que sitios, e tal. Nos aí o que perseguimos e tamén digamos, darlle un papel á administración forestal, non tanto como xestora, que entendemos que ese papel non é tan importante, pero si darlle tamén un pulo a ese, digamos, papel de inspección e control da actividade privada para tratar de que se cumple eso, se regularice esa xestión e se garante que esa madeira chega ao mercado no seu momento e cumplindo co que está planificado nos documentos, nos proxectos de ordenación ou nos instrumentos de planificación. De acordo? Ten un visor, isto a verdade que é espectacular, porque toda esa superficie ordenada é consultable mediante un visor óptico, co cual temos toda a información dos diferentes cuarteles, dos diferentes trazos, dos métodos, e nos permite, leválo a unha escala visible. Estos son os montes ordenados en Galicia, pero se pode baixar a nivel de distrito, de concello, se pode entrar no propio proxecto de ordenación e ver a información que hai. Todo isto estamos montando, por iso falaba eu ao principio da estrategia de digitalización, porque iso sona moito, pero para chegar aí traballamos bastante primeiro e nos quentamos a cabeza como queríamos ter a información para que nos fora manexable, por unha sencilla razón que despois a explico. Toda a actividade forestal implica que calquera empresa que fai a actividade non só de aproveitamento de madeira, sino empresas consultings ou empresas de servicios forestais que teñan domicilio social na comunidade autónoma, teñen a obriga de estar neste resfor. Aí hai unha serie de campos que anualmente teñen que cubrir a declaración anual. Isto nos permite, aparte de controlar a actividade de cada empresa, incluso do ámbito, porque moitas destas empresas en Galicia teñen ámbitos comarcais,
sabemos onde cortan, sabemos cal é o seu ámbito de actuación, a nivel de tramitación de axudas, se traballan máis en montes veciñais ou non en montes veciñais, en particular, se ten un montón de información. Por exemplo, que así, ahora con isto aproveito e digo, estos son datos que empezamos a ter do personal que traballa nestas empresas. Entón, temos, por exemplo, incluso por sexo, homes, mulleres, os verdes son operadores de maquinarias móviles e produtos de madeira, roxo, directivos, os azules son persoal administrativo, amarillos, enxeñeiros, enxeñeiras de montes, agrarios, chamamos agrarios porque, bueno, entendíamos que aí hai tamén industriais, bueno, que están vinculados ao sector. O lila son carpinteiros e ebanistas, azul condutores de camión, roxo, tal. Esta é información en base a esas declaracións responsables. Por iso tamén sempre, cando todo isto desenvolvimos e o presentamos ao sector, tamén pedimos esa coparticipación e esa corresponsabilidade por parte das empresas do sector a hora de facer esa declaración anual, porque unha vez que se ten esta aplicación, esa información se carga tamén de xeito telemático, se van cargando e validando, se obtén unha información que consideramos todos que é importante para ter unha radiografía de a xente que traballa no sector forestal. A veces se ponen aí números redondos, bueno, pois empezan a salir eses números redondos, pero hoxe en día esa estadística é importante saber a edad que ten esa xente, se é de ámbito urbano, se é de ámbito rural. Esa información é importante a hora de sentarse, incluso para conseguir fondos, por exemplo, ahora, fondos Next Generation, para a loita contra o despoboamento e a loita contra o descenso demográfico. Toda a información que se ten sempre respalda os argumentos para conseguir fondos. Aquí teño as conclusións e depois vos explico brevemente para que sirve, a parte de ter esta estadística. É dicir, aquí nós o que intentamos é que todas estas informacións sean cruzables. Me imagino que os que teñen conhecementos informáticos, que eu non os teño, utilizan outras palabras, pero así o entendemos todos. Todas estas aplicacións están interrelacionadas entre sí, co cual son volcables aos campos e nos permite xogar con elas. Estamos en cooperación con outras administracións, empezamos a ter acceso e a cruzar informacións con outras administracións. En realidad fomos con isto, por exemplo, ao Instituto Galego de Estadística, e nos recibiu encantado. Estamos cruzando tamén cos seus datos, co cual vamos a ter unha información que depois, bueno, xa o explico agora, dentro do inventario forestal continuo, estamos buscando tamén describir o perfil dos propietarios, o perfil sociolóxico e económico dos propietarios, dos silvicultores. Entón, como temos a xente que solicita as cortas e temos os DNIs, co IGE podemos sacar estadísticas de homes, de mulleres, de poblacións, de actividade, de ingresos. Esta simbiosis co IGE creo que vai dar unha información respecto ao espectro da propiedade galega moi importante, porque hasta agora todo falamos de 400.000 propietarios, se alguén di 600.000, tampouco nadie discute. Se di 372.800, pois tampouco nadie discute. Entendemos que pouco a pouco esa información a vamos ir levando a un parámetro que manteña unha certa veracidade. Isto era o que contaba, que se pode desagregar toda esta información hasta o rango de municipales, se pode comparar por anos, e, por tanto, a nosa planteamento sempre foi de poñela a dispor a nivel de todo o público, non só do sector, sino de todo o público, o que teña curiosidade, ou periodistas ou informáticos. Está claro que aí hai parámetros positivos,
Está claro que hai parámetros normales e está claro que hai parámetros negativos. Bueno, pois tendo información, tamén eso marca pautas, e agora, por exemplo, de establecer o Plan Forestal de Galicia, fomos xa manexando esta información, donde se debe incidir para mellorar aspectos negativos, donde tamén se debe manter as actuacións ou se deben complementar actuacións para manter os aspectos positivos. Ben, a 31 de decembro deste ano colgaremos toda a información do 2021 para pechar a 31 de decembro. E se os duendes da informática, e tamén agora recalco aquí que non o dixen, todo isto está feito en colaboración con Antega, temos aí un grupo de traballo moi importante. A partir do 1 de xaneiro de 2022 esta información estará en tempo real. O sea, cada día irá variando en función do que se vaya tramitando. Se se rexistra un monte veciñal, aparecerá un monte veciñal máis, se se dan de baixa dous, desaparecerá, as cortas estarán en tempo real, por concellos, toda esa información, co cual creemos que eso é un paso importante. E despois, ao final de cada ano, se fixará a foto fixa de cada ano e se sacarán, digamos, os parámetros finais. Pero entendemos que eso é importante pois, para definir a actividade en primavera, en verano, hai unha información disponible para todo isto. Isto da saúde e vitalidade do monte, que chamamos SAFOR, Saúde e Vitalidade Forestal, é algo que estamos desenvolvendo, xa dixen antes, e é un tema moi interesante. Nós, cando estamos coa loita biolóxica, por exemplo, da solta de torimos, en canto para a loita contra o Drocosmos do castaño, temos máis de 7.000 puntos de solta, temos máis de 1.200 puntos de reconto para ver o porcentaxe de parasitización. De todos esos puntos sacamos unhos datos que cobrimos nunha app, e iso nos permite ir obtendo información moi veraz respecto aos castiñeiros, se son soutos tradicionais de castaño, se están nunha ladeira sur, nunha ladeira norte, se están a que altitud, e vamos obtendo un montón de información, se son plantacións ordenadas, novas, con que edad, se hai mezcla de castaño con outras frondosas, e tamén outros tratamentos. Por exemplo, agora este tratamento que dimos contra as bandas vermellas en colaboración coa Fundación Arume aquí na provincia de Lugo recentemente, tamén toda esa información se vai obtendo. E se ten datos da densidade dos peñeiros onde se tratou da especie radiata, pero tamén das características do monte. Esta, por exemplo, que é algo que nos levou un lote de tempo, pero entendemos que é importante, temos que todas as superficies que se plantan a nivel das axudas, todas as superficies que se plantan en xestión pública, georreferenciada, incluso con soporte gráfico, a especie que se planta, a procedencia desa planta e o lote de onde saliu esa semilla, que é algo que estábamos detrás deso porque aquí de repente vemos que hai masas que van como un tiro, outras casi da mesma edad non van igual, e a veces non é un tema de estación, é un tema dos lotes da planta. Entón, esa semente que recollemos nos parece moi importante ter esta información, e incluso salen os viveiros que a producen, porque a hora de seleccionar despois rodales selectos para a recollida de semilla, se vemos que unha serie de masas teñen uns parámetros positivos, pois casi buscando esa procedencia desa semente, nos vai permitir onde foi utilizada, co cual podemos ir directamente a esas masas. E, por outra banda, tamén nos permite a trazabilidade desa semente no sentido negativo. Se de repente unha masa ou unha partida de planta pois leva fusarium ou leva empeza a dar mortandad en algúns
nalgúna superficie, como temos identificado, nos permite buscar inmediatamente o resto da planta deses lotes de semilla, a onde foi utilizada, e se pode facer un seguimento para prever o seu posible tratamento. Isto ainda non está disponible, o temos en desarrollo, pero en breve estará disponible. Nós entendemos que a final de ano temos o que ter todo coberto. Bueno, as diferentes axudas, temos axudas de forestación, de silvicultura, de ordenación, ahora vamos sacar de tratamento de bandas, vamos sacar unha para soutos de castaño de tal, estamos las facendo por trámite anticipado, entendemos que deberían de publicarse ao longo do primeiro trimestre. Nos todas as subvencións exiximos a tramitación telemática delas, porque eses campos son os que nos permiten despois obter toda esta información. Isto tamén permite olvidarnos dos fardos de expediente de papel e simplificar a xestión e aparte ter esa información moi manexable para obter conclusións moi importantes. E agora aquí quería comentar, dentro desta oficina virtual de medio rural, agora tamén abrimos dous campos que nos lo pediron, un de formación e transferencia e outro de eventos forestais. Entón, igual que o de avisos fitosanitarios, alguén voluntariamente, aquí vemos que pon suscribirse, si pon o seu correo electrónico, cada vez que se carga un evento, cada vez que se carga un curso, cada vez que tamén a nivel sanitario salta un aviso ou informe que colgamos sobre o tratamento de tal, automáticamente lle salta un aviso no seu correo electrónico que hai unha información ao respecto nesta oficina virtual. Porque a veces non nos enteramos deste tipo de cousas. Entón, varios axentes do sector era interesante, incluso eventos internacionales, que a pandemia ahora o que nos dou a posibilidade de conectarnos a donde queiramos. Entón, a través das redes que se crearon, tanto estatais como internacionais, podemos ter aquí eventos, foros, webinars de diferentes países e sempre un pode, se se dá de alta, pode ter, para a semana hai un webinar en Portugal sobre o pino pinaster e te podes conectar e te podes tal. Creemos que é algo importante. Ben, isto todo nos está aí, creo que nos adiantamos, pero toda esta estrategia nosa se incorpora a Estrategia Digital de Galicia 2030 e aquí hai unha plataforma onde, con toda esta captura de información que temos e de todo este procesado, nós o que temos que chegar é a unha automatización da información e a unha representación gráfica desa actividade. Este é o Inventario Forestal Continuo de Galicia. Por aquí creo que hai xente que está implicada nel. Nos, independientemente do que podía ser Inventario Forestal de Galicia, partimos dunha imaxe por satélite que esta que ten unha resolución de 1,34 metros. Esta imaxe nos pretendemos comprala cada 5 anos, este ano a compramos, que pasa que hasta nos perxudicou a Universidade de Oberao porque temos un 71% do territorio. Entendemos que o resto, vamos ter despois de primavera, porque este verao veu en algúns valles, cando non estaba nublado había niebla e foi imposible obter as imaxes. Partindo desta imaxe da izquierda, nós o que queremos chegar mediante os algoritmos que están desarrollando os compañeros das universidades, en concreto dos departamentos que lidera Juan Picos en Pontevedra e o departamento de Roque Rodríguez e de César aquí en Lugo, pasamos daqui a aquí. Isto é unha imaxe pequena, porque ainda que parecen moitas fincas, é unha imaxe pequena, son moitas fincas, pero cando se ve todo o territorio se fai hasta un medio vuelo, a verdade que é impresionante. E aparte rompimos ese erro que había no Inventario Forestal Nacional.
Nos, esta situación que temos aquí, onde temos casi a nivel de referencia catastral a especie, o sistema que facía a nivel nacional, moitas destas situacións as daban como masas mixtas. E non son masas mixtas, son unha mezcla de plantacións. Pois aquí vemos que en azul é eucalital, en verde son coníferas, pois se collíamos aquí, pois enseguida daba unha masa mixta de eucaliptos e de frondosas. En realidad o que hai é unha finca de frondosas, unha finca de eucalipto e detrás o mellor unha finca de piñeiro. E iso é unha mezcla de masas, non é unha masa mixta de pino, frondosas e eucalital. Pois eso sempre lle planteamos a Madrid, bueno, que era o sistema que tiñen e tal. Nos, eso, se rediseñou todo ese sistema e entendemos que aquí vai dar un resultado espectacular. Entendemos que ten que ser así. Bueno, isto é un pouco para esa compra, ou digamos, esa disposición desa información cada 5 anos, con esa resolución de 1,34 metros, a vamos complementar despois cada ano coa información satelital de... Oxa, se me foi o teu... No, é de... a outra imaxe, bueno, se me foi, que é o Sentinel, que é unha... A parte é gratuita, esta outra hai que comprar. E a capa que compramos nos custou 850.000 euros. Tamén é certo que, unha vez que a temos, é unha información disponible para todo o mundo. Cada un nos traballamos con algoritmos forestais para interpretar os valores forestais que nos interesa, pero, eu que sei, o APLU pode buscar construcións ilegais ou a Renatura pode seguir o seu espacio, unha información que queda a disposición de toda a Xunta. Ben, esta de Sentinel, que esta sale cada semana, entón, nós, unha vez que temos esa fotografía, digamos, ficha a través da imaxe de satélite que falei anteriormente, despois podemos ir corroborando os cambios xa co Sentinel, que nos dá igual. Unha vez que nós sabemos que hai piñeiro, o Sentinel é capaz de identificar se hai cambio de actividade aí, é dicir, se se corta, se ardeu, de tal. Nós xa sabemos que é piñeiro. Bueno, se se planta, ao mellor o Sentinel, se iso é pinástero ou é radiato e tal, se é outra cousa, pero será unha cuestión de comprobalo. Por exemplo, este é para un tema de cortas. As cortas as detecta perfectamente. Esa alteración da masa a detecta perfectamente. E nos cruzamos esta imaxe, por exemplo, estas cortas en naranxa nos dá que aí hubo unha actividade, podemos cortar, solapar coa capa de declaracións responsables e de autorizacións e sabemos se esa corta está solicitada ou non está solicitada. Co cual sabemos se é legal ou é ilegal. Se despois da corta aparece aos 2 meses ou aos 3 meses unha plantación, as plantacións entre piñeiro e eucalipto e estas cousas tamén as distinguen, sabemos a donde ir coa legislación actual. De feito, fixemos un barrido nunha serie de concellos, isto xa dou lugar á apertura de expedientes sancionadores, porque funciona perfectamente. A verdade é que foi unha sorpresa, aparte un tema barato, partindo dunha información que tes e só é cruzala. E esta é gratuita, sale cada semana, porque salga unha semana xa non toleamos, pero si cada semana nos vai confirmando que aí hai un cambio de tal, e cando cruzamos está solicitada, non está solicitada, e automáticamente, informáticamente, sale unha petición de informe ao distrito forestal correspondente. E hai algo que non encaixa e de aí é comprobar. E a verdad que está dando resultados importantes. Cando antes falaba de manexar toda esta información e procesala e poñela nun soporte gráfico, estamos buscando cousas como esta. É dicir, aquí temos información dun monte ordenado. Por exemplo, se pinchamos, temos os datos do, a ver como era isto, os datos do proxecto de ordenación,
A superficie, pois 1.361 hectáreas deste monte, a identificación do proxecto de ordenación. Por exemplo, este recinto é unha axuda de plantación de castiñeiro por o código PROVE7, que é o índice tal, de 43,83 hectáreas. Isto que marca aquí é unha cota para o complemento de distancias que temos codificada e é a banda azul. Esta é unha faixa da pista, está detectada, e estos son información, por exemplo, dos estratos deste monte ordenado, monte arbalizado, de coníferas, tal, de pino silvestre, de estado 1, fustal con natizal. Si nos vamos ao plan de, si queremos descargar a información do plan de actuacións, poderíamos sacar o que comentei antes, pois toda a superficie que está prevista de costa para o ano que ven, que especies, que volumen estimado e de todo isto. E isto era, bueno, claro, toda esta información o que ten que dar lugar cando transversalmente vayamos a esa figura que comentaba ao principio do Agro 4.0, a ter unha información exhaustiva sobre o medio rural, que xa ten mérito en Galicia ter unha información exhaustiva deste batiburrillo de propiedades pequenas que temos. Bueno, isto é un pouco o que estou dicindo, se pode incorporar tamén aspectos agrogandeiros e todo iso, desenvolto por outra comunidade. Isto xa para rematar é o Fondo Documental do Monte de Galicia, que chamamos así. Eu é verdade que teño unha teima personal que conseguir, me imagino que me vou xubilar, porque aquí xa todos vamos pasando, pero creo que Galicia debería de ter un arquivo forestal histórico, porque temos unha documentación impresionante. A temos na administración en diferentes sitios, pero tamén hai administración ou documentación transferida en algún momento ás diputacións, algúns centros de investigación, incluso algúns arquivos autonómicos, e iniciamos con Eduardo Rico, co profesor da Universidade, a recuperación e a digitalización desta información. A veces é mellor nin dicir como está esta documentación, pero hai documentación hasta do 1600, do 1700, hai escritos impresionantes, e establecimos unha ferramenta que ainda non a puxamos, por eso temos aquí en roxo, unha ferramenta de consultas que eu creo que vai dar bastante que falar, porque toda esta documentación vai estar disponible, incluso hai documentación sobre os montes de que se trata e vai ser moi consultable. E de feito hai escritos moi bonitos desos escribientes a plumillas, hai planos feitos a plumilla do 1800, de todo isto, e iso todo queremos digitalizarlo para poñelo a disposición de a quen lle interese. Estamos ao mesmo tempo facendo unha certa recuperación do estado desa documentación en papel e organizándoa e clasificándoa con un sistema, non sei, bibliotecario destes sistemas que hai, e co fin de podela en algún momento xuntar toda. Temos información en Ourense, en Pontevedra, en Lourizán, aquí nos Milagros, en Coruña nos archivos. Estamos recuperando toda esa información coa intención, primeiro, de ter este fondo documental a nivel digital disponible e despois de buscar un sitio acorde á importancia desa información e tratar de recuperar toda a información a nivel forestal da historia do monte en Galicia, que ten unha pouca. E nada máis, empezaba dicindo que a información forestal, a estadística forestal, era unha das grandes eivas e que era un dos obxectivos desta Dirección Xeral
de tratar digamos, de traballar positivamente para reducir esa carencia, eu creo que estamos no camiño e, en verdad, este ano, cando pechemos toda esta información e a partir do 1 de janeiro que vai funcionar día a día, para moita xente que queira facer traballos, estudios e tal, ten un sistema para analizar moitísimas cousas aí, que creo que eso é algo que nos interesa a todos. E nada máis, se me olvidou por aí un correo, calquer suxerencia do que teña curiosidade, centra aí e digo, oi, por que non sacades tal, ou por que non sempre hai xente que escarbando bota de menos algo. O correo da Consellería está a disposición de todo o mundo para recibir as suxerencias e os achegas que se queiran facer. E nada máis, moitas gracias por a asistencia e tamén saludos a xente que nos está escoitando a través da transmisión telemática. Pero a verdade é que me dá igual. Nós vamos ter a información para o ano que ven. E a partir de aí, que era o que non matizaba, de feito, chamamos inventario forestal continuo, porque ese sistema de desenvolvemento de inventario tira tamén e se retroalimenta tamén da información de todas estas aplicacións. De tal maneira que esas 30 ou 40 mil hectáreas que cortamos todos os anos, tamén as vamos reducindo, vamos incorporando as plantacións e se está continuamente retroalimentando, por eso chamamos inventario forestal continuo. Non só o tema a nivel de Estado, a nivel de Ministerio, que está claro que o tema do inventario é unha competencia estatal, a de dispoñer de tal, pero a verdade é que o quinto inventario só tiñamos que ter. Non está nin traza que ten. Entón, nos, todo este tema do plantamento de aquí, lle explicamos ao Ministerio, neste caso ao Miteco, están un pouco a expectativa do que facemos. Hai aquí, aparte, un sistema no inventario forestal que aparte leva un tema de homologación a través dun sistema recoñecido, feito que, por certo, xa non nos copiou o Ministerio, porque
se deu conta que o seu inventario non tiña unha certa homologación do tratamento da información. E ahora mesmo están con Aragón, pero creo que están co cuarto inventario de Aragón. O cuarto inventario noso é do 2010. Tuvemos un inventario intermedio no 2018 de especies de crecemento rápido, pero donde, a pesar de pedilo, ni nos discriminaron, por exemplo, o nítens do glóbulos nesta comunidade, nestes momentos. Non saber que superficie temos de eucalipto e que equilibrio hai entre os glóbulos e os nítens, ou como que evolución negativa, que nos estamos totalmente seguros que negativa ten o pináster ou ten o radiata, non é coherente para unha comunidade. Bueno, pois para Castilla-A Mancha, ao mellor, contelo cada 10 anos como se o ten cada 20. Debe dar igual, pero a nós non pode ser. Entón, estamos nun ambiente, digamos, nun grado de colaboración e vamos ver que resultados temos e esperemos que sean importantes porque o método nas probas é totalmente diferente. E iso, e aparte, esa retroalimentación que falou de todo o resto de información por detrás axuda continuamente a ir modificando. Está claro que unha comunidade que ten actividade de corta entre 30 e 40.000 hectáreas ao ano, un inventario cada 10 anos é irrisorio, porque cando volvas xa volve a estar o eucalipto para cortar, sigue estando na mesma edad, co cual isto hai que plantearlo de outra maneira. Preguntas? En relación co que comentaron sobre esas cousas telemáticas da mesa da madeira, de comercialización. Noutros eidos, estive hoxe unhas jornadas en Ponferrada sobre a castaña, xornada de castaña. E ali reivindicouse a representante da administración da Xunta de Castela e León foi favorable por nos estudarlo a conveniencia dunha mesa, nós temos unha mesa da castaña, pero unha mesa máis ben non de comercialización, toca o tema da comercialización, da agrupación, generalizar comercialización de respeto. Vai por aí tamén. Bueno, porque ali nestas jornadas se reivindicou tivo unha boa aceptación por parte de representantes das administracións e tamén dos asistentes, non? Porque de maneira que eu saiba que non se fixo unha puxa así en relación coa castaña. É un mercado un pouco críptico. O mesmo sucede cos cogomelos. Os cogomelos ainda máis crípticos, non? Coa castaña. O mellor, nese tipo de outro madeireiros había que intentar ir tamén un pouco por esa vía. Sí. Antonio, como se nota que é catedrático e tal, me gusta iso de crítico. É unha palabra que pode sustituir outras palabras bastante máis negativas, non? Pero creo que o tiña por aí nalgúnha diapo e se me pasou temos dous grandes buratos negros que os acabo de escribir perfectamente Antonio na estadística forestal. Hai un consuelo que casi é tamén a nivel de Estado, que é o tema das castañas e o tema dos cogomelos. Tamén o tema das resinas está aí, pero aí entramos nunha comunicación final, nos puxamos de acordo coas empresas que empezan a facer este aproveitamento e empezamos a ter estadística interesante de resina. Este ano, porque están agora, precisamente nesta época, que xa a final deste ano tendremos, pero xa debemos de estar nos mapas de declaración de 200.000 kilos de resina, temos a ubicación e o sistema por que están facendo. Nos, o sabes, Antonio, porque presentamos outro día no Consello Forestal, temos neste momento elaborado un programa estratégico do souto e da castaña. Aí se levan unhas líneas de actuación, de feito están en período de achegas
tanto por a Mesa da Castaña, onde están todas as asociacións, os produtores e tal, como dos membros do Consello Forestal, tamén os remitimos ás asociacións, porque queremos desenvolver unhas líneas de traballo importante de cara a recuperar os frutos tradicionais os frutos tradicionais, porque entendemos xa non por o valor ambiental que ten, por a biodiversidade, por o paisaxe, senón porque os frutos son algo máis en Galicia que unha formación arbórea, teñen un valor etnográfico, teñen un valor histórico, teñen un valor sentimental moi importante. E despois tamén a produción da castaña. Se fala de que se producen 20 millóns de kilos de castaña, pois volvemos ao de antes. Se se di 13.425, pois tamén vale. Se se di 22.000, de tal. Non parece que eso sea moi positivo cando falamos de que algunhas producións de castaña nunhas plantacións ben levadas poden dar unha rentabilidade de en torno aos 6.000 euros ao ano. Pero eso en sentido positivo, pero para obter unha rentabilidade en torno aos 2.000-2.500 euros tranquilamente, sempre cando non se vaya en outubro a recoller as castañas e se pense que o resto do ano non hai que facer unhas labores de mantemento. Entón, dentro desas líneas do programa, si levamos un tema para desenvolver xunto co sector de todo eso unha estadística de comercialización e tamén buscamos a creación das agrupacións forestais ou as agrupacións de xestión conxunta dos outros. Tamén o tipo de propiedade nos outros hai unha tolemia máis grande que o das propiedades, porque aí a propiedade vai a nivel de castaño. Hai algúns castaños, topamos algúns castaños, que o castaño é de dúas familias. Un collía a cara norte e outro collía o sur. É dicir, a ver, así hoxe en día non se pode ir a ningún lado. Entón, con estas agrupacións o que falamos é de delimitar os outros. Temos o registro de masas consolidadas de frondosas, pero aparte de unha delimitación de souto importante, independentemente de quen sea, e hai que tratar de xestionar ese souto de forma conxunta, de comercializar a produción da castaña e tamén das setas, porque os outros teñen unha produción paralela de setas moi interesante, e as setas tamén, os cogomelos, é unha produción importante tamén nas masas de piñeiras, e é outro mercado críptico. Está ben a palabra críptico. Son mercados importantes, tamén é certo que son mercados que están flutuantes, dependen moito das condicións meteorolóxicas, dependen moito de tal, vale, pero hai un movimento económico importante e o que eu creo que máis de resaltar hai unha potencialidade nesa produción e neses ingresos moi importante. E despois o que hai que convencer a xente que canto máis transparencia lle des ao mercado, máis garantista é de obter un precio axeitado, porque hai a posibilidade, como dicía Antonio, de establecer lonxas, de mercar eso, é dicir, ao final a castaña, no fondo, mentras está no ourizo, un produto de tal, tan pronto cae nunha cesta e se mete nunha bolsa, é un alimento, tamén entra outra legislación máis complicada, pero que solo con ensacala e ofrecer unha serie de información de tal, bueno, pois os produtores sempre lle poden interesar moito e pagar máis, porque senón o mercado pois é o que che ofrezcan ali naquele momento, co cual é interesante. Estamos atentos tamén, imagino que te referirías ás jornadas de biocastanea e todo eso. Tamén levamos no programa establecer unha jornada sobre o castaño anuais en Galicia, que me parece que agradecemos. Pois, sí, parece que
Eu espero que no primeiro trimestre. Pero como é unha tramitación de tipo xurídico, que te digo que está dando unhas voltas impresionantes, non o podo garantir, pero confío que no primeiro trimestre deste ano. Pois xa pasou polo Consello Forestal, xa foi a Comisión de Dereito Civil, xa pasou polo Asesoría Xurídica, entón está. Eu espero que no primeiro semestre, porque aparte son uns montes que nos interesa moito. Aí dicimos que hai 42, pois temos nunha contabilidade B, ou como dicir Rigueiro, nunha contabilidade críptica. Pero vamos visibilizados, e hai moita máis superficie de montes de varas, e non só na alta montaña de Lugo. En Coruña hai bastantes montes de varas, algúns declarados, outros non declarados, e incluso hai montes veciñais que co tempo pasarán a ser montes de varas porque eran montes de varas. Outra cosa foi a tramitación da declaración de monte veciñal. Antes, non sei se hai outra pregunta, pero a mí me gusta matirar porque me dices a enhoraboa por o traballo, para que hai un equipo de xente moi competente detrás, non son a cabeza, son o que tal, pero hai unha serie de xente xoven, a verdad, moi alineada con todo este traballo, que é unha gozada, por lo tanto, os agradecementos sempre teñen que ser en plural, porque estas cosas sempre son produto dun equipo.